Para ser un astronauta e o universo explorar, combustible a túa nave has de botar. Un último grolo. Espera un momentiño. 5, 4, 3, 2, 1... Listos para emprender o camiño! Non hai aire no espazo exterior. Suxeita ben o casco á cabeza, por favor. E aínda que che faga boquexar, cos dedos á queixada o tes que apertar. Para a lúa viaxar, o foguete has a arrincar. Preme os botóns de encendido, na clavícula e no embigo. Xunta as xemas dos teus dedos. Maimiño, anular, maior, índice e polgar. A conta atrás vai comezar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Entrelaza as túas mans para voar. Guiando a nave co teu polgar, o foguete despega cara á lúa, debuxando no ceo curvas con fermosura. Voa a nave a velocidade dun cometa. Xa se ve aló lonxe tan pequeno como unha bolboreta. Todos están a alucinar. O noso corpo comeza a flotar. Brazo e perna suben cara a un lateral, lixeiros como a pluma dun pardal. Mirade polas ventas. A lúa estamos chegando. Se estirades pés e mans, case a estamos tocando. A nosa nave espacial comeza a luar. Abre o tren de aterraxe. Pousa devagar. Miro a lúa cor plata. Sabe a queixo? Hule a nata. Toco os cráteres cos meus dedos. Son brandiños e moi quedos. E dende o balcón deste satélite miro as estrelas brillando. Parece que as teño diante, sorrindo e bailando. Que ben sabe esta lúa, só me falta un pouco pan. Vou chamar ao panadeiro, pois é o mesmo Superman.
Voamos na nosa nave ao planeta veciño. Viven ali uns marcianos que che son ben rariños. Teñen grandes os ollos e andan do revés. Pois se te fixas, teñen cruzados os pés. Tamén queren viaxar con nós polo espazo, así que reviro a man para facer o trato. Xúpiter é alucinante, pois é un planeta xigante. Cruzamos un campo de asteroides que nos golpean a un e a outro lado. Mais non hai do que preocuparse, o vehículo está ben blindado. Aínda así, damos volta. E agora, pétannos na contraporta. Para esta choiva espacial frear, o limpaparabrisas temos que conectar. De volta á Terra, comezamos a tremelar, pois a súa atmósfera é difícil de cruzar. Astronautas, aos seus asentos. O cinturón hai que abrochar, agarra os mandos contento, a gravidade comeza a actuar. Chegamos á Terra, casa redondiña e fermosa, que durme no medio da galaxia moi silenciosa. Que aventura máis alucinante! Agora temos amigos ata en Marte.